Ola, eu son Manuela e ela é a miña compañeira Inés e vamos presentar un traballo sobre o paro, desempleo. O desempleo no mercado de traballo fai referencia á situación do cidadán que carece de posto e, polo tanto, carece de salario. Para referirse ao número de parados por territorio utilízase a taxa de desempleo. A situación contraria do desempleo é o pleno empleo. Ademais da poboación activa e a poboación inactiva, tamén temos os xubilados, que reciben un coste de diñeiro cada mes, grazas aos traballadores. Tipos de desempleo. Existen 3 tipos de desempleo: o desempleo estructural, o desempleo friccional e o desempleo cíclico. Outros tipos de desempleo: O desempleo estacional, o desempleo a longo prazo, o desempleo a curto prazo e o desempleo oculto. Efectos de desempleo. A saúde. En rexións onde o desempleo non ten cobertura por desempleo, a saúde destas persoas vese restringida pola escasez de aforrar os mínimos aforros. Os suicidios. A maioría dos suicidios son provocados porque as persoas encontranse cunha gran ansiedade xa que non teñen traballo e non poden chegar a fin de mes para pagar os gastos necesarios. En España seguimos un 20% de suicidios polo paro e o desempleo. É altísimo, eso. Claro, e tamén ao non haber tantos traballadores o gasto dos jubilados pois baixa e están baixando moito as nóminas. Despois tamén temos aquí un mapa do mundo sobre o desempleo e o paro que hai. Como vedes aquí, en zonas verdes son os que hai bastante traballo e están ben de condicións. En zonas roxas é que están moi poucas persoas, pero non chegan á pobreza máxima. Despois temos o amarillo, que é parecido ao roxo, pero un pouco máis elevado. Logo temos o laranxa, que está ben, pero podría estar mellor, digámoslo así. E logo temos o gris, que é que non hai, e temos aquí como un granate que pode haber, pero en moi poucas condicións. Eso é todo. Gracias.